A clásica do Albariño Viña Almirante volverá a percorrer os viñedos de Portas. A cita quece motores para a súa terceira edición o vindeiro desde xuño, que levará os corredores por un circuito de 10 kilómetros por diferentes enclaves do concello. Facer un recorrido, promocionar o Albariño, promocionar Portas, promocionar Viña Almirante e que sexa un día lúdico para todo o mundo. O corredor, a parte que lle toca, que se centra na proba deportiva, pero os visitantes, os curiosos, os propios socios da adega, disfrutan de outra maneira. Tras escoitar os corredores, a organización optou por un percorrido máis rápido para favorecer a competición, algo que non evita treitos exixentes incluso para os máis profesionais. Tanto a zona de saída como a chegada son perfectamente llanas e eso acelera a carreira. Entonces marca un ritmo alto de inicio e a convirte en bastante selectiva, non? E o que é a parte un pouquiño máis estreita, pois xa vai todo o pelotón moi definido, xa na terceira parte da carreira, e trátase de buscar unha carreira que lles axude a buscar marca e, facer o mellor circuito posible dentro das limitacións que ten facelo todo en vías urbanas, non? Con dúas exitosas edicións ás súas costas, a cita xa está consolidada no calendario deportivo galego. O ano pasado a clásica do Albariño congregou a 250 corredores, con nomes propios como Lolo Penas, Alejandro Fernández, Rocío Albite, Edimar Breu ou Sandra Mosquera. Xente de Caldas tamén que se acerca, e o clube de Moraña, por exemplo, que se acerca, hai clubes do outro lado, non? De Vigo, de Arenteiro, de Carballino, da zona do Sar, de Santiago, pero sí que é destacable que, coincidindo con moitas carreiras no ano, pois os 7 ou 8 mellores corredores profesionais e semiprofesionais de Galicia pois que estén aquí, non? Nunha carreira popular, non? Como nos anos anteriores, os premios serán xenerosos. Na categoría absoluta, os 3 primeiros clasificados recibirán un galardón en metálico. Ademais, haberá trofeos para os gañadores das demais categorías, coa entrega dun Magnum de Viña Almirante ata o 5º clasificado. As inscricións estarán abertas ata o 6 de xuño na web msport.com.